E a íntima, son os tres, claro. Iso é. O martes quedamos de pedra vendo Atrápame se podes, cando un concursante contaba a súa participación nunha película na India tocando o trombón, unha destas películas de Bollywood. Basilio Camiña, boas tardes. Hola, Basilio. Hola, boas tardes, que tal? Estábamos falando de ti, desa historia que contaches no Atrápame se podes, coa que quedamos de pedra. Contanos, ti estabas na India, es músico, estabas tocando trombón, e que pasa? Bueno, pois eu fui a India a final de 2018 a facer un voluntariado alá con unha ONG que se chama Lotus. Pola tarde, como tiña moito tempo libre, decidíme a tocar na rúa para facer un pouco de diñeiro tamén. E a verdade é que me levou a coñecer moita xente. Entre estas persoas, pois, conhecín ao director dunha peli e ofreceume se quería salir na peli tocando. E aí, pois, decidín tocar o hino galego na peli. Pero ti estabas tocando na rúa e o director da peli se acercou a ti e que che dixo? Pois sí, eu tocaba na rúa e el, claro, quedou impresionado co trombón, porque é un instrumento que na India que non é nada común. Comentoume que estaba grabando unha peli ali, en Varanasi, que é unha cidade santa moi importante na religión hindú, e ofreceume se quería sair na peli tocando. Que bonito. Que chulada. Pero que ocurre? Que en a India non coñecen o trombón, non? É algo exótico ali. Sí, é moi exótico porque eles, claro, teñen a súa cultura e os seus instrumentos e todo o que é occidental eles non o coñecen. Ela chamalle moito a atención. Eles que son super curiosos para todo e son moi espontáneos, pois acércanse, intentan tocar o trombón, pídenche se poden tocalo. Claro. Sí. Conocen o hino galego e bailan, pero o trombón non. Claro, que eso che iba a decir, por que tocaste o hino galego? Pois que bonito. Bueno, pois toquei no galego porque a India é unha locura. Era paz. Toco máis cousas na peli, non? A peli vai sobre un sari, que é unha peza de roupa india que viste a maioría das mulleres. Este sari vai cambiando de persoa a persoa, non? E cada vez que o sari sai, que cambia dunha persoa a outra, eu saio tocando un pequeno motivo. E depois no medio da peli díxome que tocara unha canción. E comentei tocar o hino da miña terra, toquei, e gustoulle. E a verdade é que no ambiente que era no río Ganges, ali de noite, así con esa misticidade, este misterioso, foi que gustoulle e ao final decideu poñer esa canción. Que bonito. Agora estamos vendo as imaxes de cando estás precisamente interpretando o himno no Ganges, e algunha secuencia de película, estábamos vendo o momento no que contabas esa historia no Atrápame se podes, pero o que descoñezo é, ti que estabas facendo na India? Por que estabas ali? Pois, como dixen, eu fui a traballar a ONG Lotus, que é dunha amiga de Vigo que se chama Zulma, e aí era unha ONG que traballábamos pola tarde. Os rapaces, cando salían da escola, iban para este centro. E aí eu daba clases de inglés e de música. Tiñan outras actividades, como manualidades, e facer os deberes, e comían ali. Eso que fixen eu durante 3 meses. E como só traballaba de mañán, sobre as 11, 12 da mañán hasta as 4 da tarde, e pois tiña moito tempo pola tarde, tocaba na rúa para aproveitar o tempo de coñecer xente e meterme na súa cultura. Pero ti xa estuvestes noutros voluntariados, non? Eu sí. Estuvestes máis países? Sí. En onde? Pois, anteriormente, antes de India, estuve en Uganda. Tamén estuve en Colombia. Que bonito Estive Colombia. en Brasil, no Sáhara. Así, gustame ir de voluntario porque é como outra forma de viaxar, aparte de axudar a xente, outra forma de meterse na súa cultura, non? Que te vexen como que estás axudando, que estás traballando. Claro, que che iba a preguntar que, así como na India aprenderon o que era un trombón, ti tamén aprenderías moitas cousas deles, non? Claro, moitísimas. Sí, moitísimas. Aprendín de cultura india, bueno, mira, ali coñecín a miña actual parexa, coñecín o yoga... Hombre, que bonito. Pero Basilio, eres un fenómeno. Vas 3 meses. Vas 3 meses a India, dache tempo a dar clase de inglés, dar clase de música, aparecer nunha película e coñecer a túa parella. Atrápame se Vaya podes. crack este tío. Atrápame se podes. Sí. Despois que digan que fai falta tempo para todo, en 3 meses. Cuidado, Que fenómeno. Pero é así, é a
loucura da India, de verdade, é a loucura da India. Non ten nada que ver coa nosa mentalidade aquí, como nos comportamos, o que facemos. Ali é nada ten sentido. Outro día estábamos comentando, por exemplo, unha anécdota do diferente que é, da loucura que é, que íbamos a comer sempre, bueno, a cenar a un restaurante que era super pequeno, que tiña 3 mesas, e todos os días á noite viña a mesma vaca e metía a cabeza polo medio das cortinas e o dono, que era o mesmo camareiro do restaurante, pois dáballe ali un puñado de comida e comía da súa man, a vaca marchaba e así todos os días. As vacas son animais de costumbres, Claro. Bueno, claro, e é un animal sagrado na India. Ajá. Claro que sí. E a túa parexa é da India? Non, a miña parexa é brasileira. Ah, vale. coñeceros Tamén ali, estaba de voluntariado, alá? Non, ela estaba viaxando. Ela estaba viaxando por India e por Nepal. Moito queres saber, Eva, que lle vas preguntar como van, se van vivir xuntos xa ou non? Ti contaslle todo a túa parexa? Nada, era unha broma, que era un tema que estábamos falando antes aquí de se lle conta ou non ás parellas. Non, eu creo que si debe contar, non? Eu creo que a confianza Eu creo que non. cousas máis importantes da parella, non? Oes, Basilio, levaste moitos cartos, non atrápame? Non levei nada, fui un único dos concursantes que non levou nada. Vaya, vaya por Dios. Pois sabendo como estín 3 meses dixen, este é capaz de levar o bote xa. Tranquilo. Pois moitísimas grazas por falar con nos hoxe, Basilio. Parabéns por ser un profesor de música e de inglés e máis comprometido, solidario. E sigue viaxando. E ademais agora estrela de Bollywood. Moitísimas grazas. Bueno, moitas gracias a vos por invitarme. Un besiño grande. É curiosísimo o fenómeno da India, do cine.